Hoxe, os alcaldes, os portavoces da primeira forza política galega, os alcaldes e os portavoces elexidos democráticamente nas eleccións municipais, a maioría desos alcaldes e portavoces de Galicia dicen que estarán e estaremos vixiantes ante a tentación, unha vez máis, de prexudicar os concellos para intentar cumplir os compromisos políticos adquiridos con determinadas comunidades autónomas. Hoxe, os alcaldes do Partido Popular de Galicia alzan a súa voz. Alzan a súa voz pacífica e cordial. Alzan a súa voz pacífica e cordial, reclamando sensatez, reclamando sentido común o presidente do Goberno, o presidente da Xunta e o vicepresidente económico do Goberno central. Só dende a sensibilidade cara a estas reivindicacións, os concellos galegos evitarán o abismo económico ao que están chamados e poderán seguir avanzando no benestar das veciñas e dos veciños de Galicia. Despois deste plan de austeridade no que nos comprometemos, queremos, en segundo lugar, e pedimos unha rectificación clara, unha rectificación do Goberno central na súa intención de recortar os recursos dos concellos, porque significaría recortar os servicios esenciais dos veciños. En terceiro lugar, solicitamos o cumprimento da palabra dada. Solicitamos o cumprimento do Pacto Local de Galicia. Solicitamos o cumprimento do pacto consensuado entre as tres forzas políticas galegas. A Xunta de Galicia está a incumprir o 90% do pacto local e a Xunta de Galicia hoxe máis que nunca ten que cumplir o 100% de ese pacto local. Os municipios galegos camiñan prácticamente ao borde do abismo financeiro, o cual compromete os servicios públicos máis próximos aos veciños de Galicia. Así, os concellos do Partido Popular de Galicia, conscientes da súa responsabilidade, se comprometeron a acometer un plan de austeridade de conxelación e de reducción, un plan de austeridade presentado no mes de xullo de conxelación de todos os soldos dos cargos políticos dos concellos gobernados polo Partido Popular. E un plan de austeridade de reducción dos gastos corrientes, co compromiso inexcusable de manter os gastos de carácter social. O Partido Popular de Galicia entende que neste momento non podemos permanecer calados ante a reducción da calidade do